O Nadal nunha vivenda tutelada é como en calquera outro fogar. O día 24 e o día 25, os rapaces das vivendas, algún marchas a casa das súas familias ou de amizades, e outras quedan nas vivendas. O que solemos facer con estes rapaces que se quedan nas vivendas é un pouco diseñar eses momentos, o seu gusto. Entón, entre todas, diseñamos o menú, que vamos a comer, que vamos a cenar, e despois un pouco que facer despois. O que facemos é xuntarnos, educadores e rapaces e rapazas, pois para cear, para xantar, facer un encontro. Eu sempre digo que a vivenda é como a miña segunda casa, entón pasar ali esas datas e pasar, pois ca túa segunda familia, cos rapaces, cas rapazas, cas túas compañeiras. Hai días que son moi bonitos e son moi chulos compartilos nas vivendas.